Non se pode pasar, pero ao final hai que parar. É unha imaxe curiosa da travesía da Iglesia, vulgarmente coñecida como zona de viños, aquí na estrada. Esas dúas señais de tráfico, unha prohibindo a circulación e outra máis adiante obrigando a parar. Quizá por aquelo de que ou sobran señales ou alguén se esqueceu de sacar unha. Non sei cal delas. Moi boas noites, señores, saúdos e a imaxe curiosa para un día marcado, basicamente, de novo, pola actividade, por un lado, empresarial. Xa lles anticipamos que Nemesio Rei continuará como presidente da Asociación de Comerciantes e Fabricantes de Mobles da Estrada e tamén en canto ao Concello pola actividade na reorganización do propio Concello. Hoxe recibíase, presentábase o que é ese estudio de relación de postos de traballo do Concello. O Concello da Estrada, que tamén entra en fase de reorganización. Agora lles contamos todos os datos, pero antes, en titulares, lembramos os principais argumentos deste tempo de información. Todo o ámbito regional e incluso nacional, ¿no? Entonces, creo que máis ben, máis mal, pero creo que iremos salindo todos para adiante. Eu creo que non, o confío en que non quede ningún na cuneta, non? Isto que hai aquí é o borrador da proposta de relación de postos de traballo e organigrama do Concello da Estrada. Dicir que, como estaba previsto, despois hai o 12 é a panxoliña que cantamos xunto, azos ou casas señoriais que existen na parroquia, ou algúns feitos destacados, como por exemplo pode ser no caso da parroquia durante a festa dos peregrinos. A Asociación de Comerciantes e Fabricantes de Mobles da Estrada celebraba onte a súa xuntanza. Xa lle viñamos dicindo que en principio tratábase de axustar o que era a directiva e de buscar un novo presidente. Non estivo nos estudios aquí nesta televisión Nemesio Rei, ata agora presidente da Asociación de Comerciantes e Fabricantes de Mobles da Estrada, e despois de esa xuntanza volve a estar, neste caso como presidente da Asociación de Comerciantes e Fabricantes de Mobles da Estrada, ou de Fabricantes e Comerciantes, porque Nemesio, moi boas noites, que ao final tivo que continuar 2 anos máis. Pois así é, teño que continuar 2 anos máis, sí. Cal foi un pouco o transcurso da xuntanza? Bueno, a xuntanza, como todas as que nós celebramos, é unha xuntanza totalmente un compañerismo perfecto, non hai discusión de ningún tipo nunca, ni nada deso. E bueno, esta, pues celebros igual, pero como sempre pasa en estos eventos, nunca nadie quere figurar diante, non? Porque eu creo que tiña que empezar a ser ben pagado para que cambiar o tema. Entonces, bueno, pues decidimos que isto non podemos deixalo escapar ahora mismo, tal como está. Entonces, bueno, pues vamos continuar máis ou menos os que estábamos,
seguimos continuando. Que pasa con isto? Que isto é unha asociación pequena, non? Entonces, pois, entre todos, aquí realmente dá igual ser presidente como vocal, como calquer cosa, non? Aquí todo o que facemos levámoslo a un consenso entre todos nós. Realmente, bueno, pues dá igual ser presidente que vocal que calquer cosa. Pero en todo caso, bueno, tamén por outro lado eu entendo que de alguma maneira é un reconhecemento a un traballo que vostede e a xunta directiva fixeron ben nestes anos, é dicir, ese reconhecemento é explícito na medida en que dicen, mira, sigue 2 anos máis polo menos porque estás facendo ben e ahora mismo a situación non é para moitos cambios. Bueno, que sei, as cousas sempre se poden facer mellor, non? Nadie pode decir que está facendo ben porque é imposible. Sería mentira tampouco, non? Cada un comete os erros que comete, de feito, pois, a directiva que eu presidín hasta ahora, pois tamén cometemos nosos erros, intentamos solucionar o problema, ou intentamos facer o mellor posible, pero bueno, erros sempre se cometen, e despois hai outras cousas que non se han feito, outras que si se fan, pero bueno, eu que sei, é que ainda que cometas erros ou non cometas, ou como non cometer un erro moi grande, pero outra cosa non hai, non? Somos os que somos, temos que tirar para diante, e bueno, xa digo, así, tanto dá a ser unha cosa como outra. En todo caso, 2 anos por diante e inmediatamente xa o máis inmediato será a Feira do Moble e intentar ao mesmo tempo pois unha, non sei, divulgación maior do que o sector a nivel de ventas, non? A medida do posible. Sí, agora o reto máis importante que temos agora é sacar adiante a feira de setembro deste ano, porque, bueno, tal como está a situación e tal como está todo, pois temos que volcar fortemente neso porque, bueno, o sector necesita, non? E, bueno, e despois intentar facer outras cousas que quedaron de atrás sin facer, intentar volver a buscar as formas de facer o que tiñamos pensado, ver se damos ahora nestes 2 anos ou nos que sexa, pois volver a retomar o mismo e intentar sacar isto adiante, darlle máis profundidade ao que é o sector do Muelle da Estrada. Un sector que está vivindo, como todo en xeral, non? Unha situación difícil, pero que neste caso concreto ten aínda a posibilidade, quizá pola dimensión das propias empresas, de aguantar un pouco mellor a crise que se está vivindo en xeral. Eu supoño que sí, o sea, bueno, todos os sectores estamos máis ou menos o mismo, non? Non é o mellor momento, desde logo. Pero, bueno, eu creo que, por exemplo, o sector do Muelle da Estrada pois é un sector que está ben considerado no resto do ámbito regional e incluso nacional, non? Entonces, eu creo que máis ben, máis mal, pero eu creo que iremos salindo todos para diante. Eu creo que non... ou confío en que non quede ningún na cuneta, non? Pois eu tamén confío seriamente en eso, Nemesio, pois simplemente moita sorte nestes 2 anos que xa ten por diante de novo, a vostede e a toda a xunta directiva e por suposto a todo o sector, e para todos queda sempre a opción de buscar de alguna maneira unha maior expansión do propio sector, sobre todo tendo en conta esa feira que xa está pois a meses. Sí, é o que intentaremos ahora, sacar a feira o máximo posible ca colaboración, por suposto, da Fundación, ou nós colaboremos con eles, que quen leva a voz cantante de logo a Fundación, non? Bueno, entre todos, pois, intentar sacar a feira o mellor posible. Pois, Oito, moitas gracias e moi boas noites. Gracias a vos. José Antonio Dono, o alcalde da Estrada, esta mañá enseñaba o documento que acaba de recibir o Concello. Trátase do traballo feito pola Universidade de Santiago de RTP, é dicir, de relación de traballo, de posto de traballo e relación de efectividade no Concello estradense. No mes de marzo, a Universidade de Santiago entregou un documento, unha proposta que, polo tanto, non é definitiva, que agora habrá que retocar antes de levarla a negociación cos sindicatos. Por lo tanto, estamos en un momento de rematando o procedimento, decirlo así, ¿no?
agora habrá que lelo todo, bueno, hai unha serie de pequenas cuestións que temos que aclarar todavía antes de plantear isto xa definitivamente como definitivo para estudiarlo cos diferentes sindicatos que teñen representación aquí no Concello da Estrada. Esperamos en breve, pois primeiro teremos que estudialo e despois volver a fazer os retoques oportunos para poder sacar adiante. A intención do grupo de goberno é resolver este ano, antes de que remate o ano, a situación do Concello e, posteriormente, falar tamén cos sindicatos para chegar a un acordo. O que nós pretendemos é que neste ano se resolva esta cuestión. É un compromiso adquirido, que eu teño adquirido cos sindicatos, por lo tanto, penso cumplirlo. Os presupostos deste ano vanse a dedicar o doble do que estaba previsto nos anteriores para tratar esta cuestión, coa finalidade de, desde 1 de xaneiro, como eu teño acordado cos sindicatos, se paguen os atrasos que correspondan a esta RPT do Concello. Como sabedes, nos últimos presupostos do Partido Popular había reservado un 5% da masa salarial para tratar este tema. Como a proposta que en aquel momento se fixo foi desbotada porque non resolvía nada, e foi cando se decideu encargar unha nova RPT. Bueno, a partir de aí, o compromiso meu cos sindicatos foi que se destinaría, posto que ano pasado ese 5% non se reparteu entre os traballadores, que se volvería a presupuestar no ano 2009 o doble desa cantidad para tratar de resolver este tema. Ao mesmo tempo, a idea é que se aprobe este RPT por parte de todos os sectores que están implicados no Concello da Estrada. Tamén é certo que eu lle transmitín aos sindicatos que non vai haber solucións individuales para nadie, que a solución é a RPT e que, polo tanto, debemos de chegar a un acordo sobre este documento para que poidamos facer as actualizacións necesarias que se cubrirán con esta cantidad que en principio, pois xa digo, é o doble do que había o ano pasado para o ano 2009 e pagala con efecto retroactivo desde o 1 de xaneiro. Despois desta RPT vendrá un convenio e, finalmente, pois quedaremos, eu creo que espero, ou así o espero, que a cuestión sindical neste Concello quede resolta. Pero, máis importante todavía, que se resolvan os problemas sindicales dos traballadores do Concello da Estrada son que o que estamos facendo con esta RPT é un novo organigrama de funcionamento de organización do Concello. Vimos detectado desde que estamos aquí que hai fallas moi importantes no funcionamento administrativo que temos que corrixir. Nos pensamos que o Concello debe de ter un funcionamento administrativo conocido por todos os traballadores que permita agilizar os trámites e aumentar a eficacia e a eficiencia do Concello da Estrada como administración. Entonces, este é un paso moi importante. Non é solo que se estén recollendo as reivindicacións sindicales, sino que é un documento que temos que aproveitar para plantexar unha organización administrativa do Concello da Estrada para mellorar como administración, xunto con outras medidas que se están tomando de mellora de informatización, o famoso Citrix, que pretendemos implantar no Concello da Estrada para optimizar o funcionamento interno á hora de que, cando entra un expediente no Concello, se sepa hacia onde ten que moverse, que pasos ten que seguir para que se remate no tempo que ten que rematarse.
Para o alcalde, para José Antonio Dono, este é un paso importante de cara á reorganización e mellora do que é o servicio do Concello. Creemos que este vai a ser un paso moi importante. Eu creo que ou é a miña esperanza de que os traballadores así o entendan. Aquí houve varios intentos de facer de sacar adiante unha RPT, fracasaron todos. Esperemos que en esta ocasión non se fracase, que seamos todos sensatos e que, pois, coas menos dificultades posibles poidamos sacar isto adiante. Mantemos páxina municipal para chegarnos agora a outro departamento, neste caso o de Cultura, xa que hoxe presentábase un DVD, xa saben, cos coros parroquiais, un DVD que presentaba o concelleiro de Cultura, Manuel San Martín Abelleiro. Que se fixo grabando todas as actuacións de todas as parroquias que intervinon. Recordo que eran 12 as parroquias intervintes, 11, perdón. Despois hai o 12 é a Panxoliña que cantamos xunto, as dúas Panxoliñas, unha que era original, que se estreaba aquel día, e outra que era o Deste Fideles. Ao mesmo tempo, como non podía ser de outra maneira, sendo parte de que a música sea acto cultural, pois tamén leva un anexo escrito onde se fai un pouquiño unha historia breve, resumida de cada unha das parroquias intervintes, e que complementa, penso que dun xeito estupendo, o DVD. O autor deste resume de cada historia aquí, Valentín, era de falar un pouquiño sobre o texto. Ese DVD inclúe unha separata con distintas historias das parroquias que participaron nela. O seu autor, Valentín García, tamén especificaba un pouco algúna dos detalles desa separata. Pois, na separata que se fixo, no libreto que se fixo do DVD, digamos que cargamos un pouco as tintas en explicar a natureza da propia parroquia onde se atopa cada coro, porque entendemos que hoxe en día os coros parroquiais e todas as parroquias que existen pois son unha das manifestacións culturais máis arraigadas que hai, non? Arraigada sempre en torno a un templo, en torno a unha parroquia. Sabedes que a propia designación territorial da parroquia está copiada da delimitación eclesiástica, non? Entón, unha parroquia, pois iso é un conxunto de casas, de veciños, sempre agrupadas en torno a un templo, non? Pois o que se explica aquí é a orixe desa parroquia e as características que ten cada un das súas igrexas, dos seus templos, non? Que en moitos casos son auténticas xoias, en todos os casos son edificios moi emblemáticos, case sempre o máis emblemático que hai na parroquia e a igrexa, non? Pero en moitos casos son auténticas xoias do románico, por exemplo, e moitas veces non digamos xa fora da parroquia ou no conxunto do Concello da Estrada ou do provincial, etc., senón na propia parroquia non se coñecen as virtudes ou os méritos que ten cada unha destas igrexas, non? Ou as distintas fases en que foi construída ou que foi promovido algunha das súas condicións arquitectónicas. E por outro lado tamén, dentro dos límites que pon o libreto deste tipo, tamén queríamos que estuvese ilustrado con fotos dos templos e dos propios componentes das corais, que son os verdadeiros protagonistas, non? desta grabación. Pois tamén quixemos poñer algunhas mostras de arquitectura civil, como pazos ou casas señoriais que existan na parroquia, ou algúns feitos destacados, como por exemplo pode ser no caso da parroquia de Gurantes, a festa dos Pereiriños, que digamos que lle dean que caractericen a esa parroquia en concreto no seu ámbito cultural sempre, non? Chámase Taixindó, se non estou equivocado, e é unha maneira de defenderse a nivel personal. Pois ben, como xa lles fomos contando, o Centro de Información á Muller do Concello organiza para este sábado no pabillón do IES número 1
unha xornada de Taixindó. Preténdese desa maneira que aquelas mulleres que se anoten poidan ter esa clase de defensa personal. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Aínda durante os xoves persistirá a influencia anticiclónica sobre Galicia. Con esta situación agárdanse ceos pouco anublados ou despexados en xeral, con alternancia de nubes e claros, sobre todo na costa de Lugo, entrando nalgunha destas nubes cara ao interior pola tarde. Bancos de néboa matinais en comarcas do interior. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán do nordés moderados entre Bares e Fisterra e frouxos no resto. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte 24 de marzo é a formada polos números 3, 4, 15, 18, 35 e 41. Complementario o 20, reintegro o número 2. No sorteo da 11, tamén de onte, o número premiado foi o 23.431. 2, 3, 4, 3, 1. E antes da despedida, lembramos os titulares. Todo o ámbito regional e incluso nacional, non? Entonces, creo que máis ben, máis mal, pero creo que iremos saliendo todos para adiante. Eu creo que non, o confío en que non quede ningún na cuneta, non? Isto que hai aquí é o borrador da proposta de relación de postos de traballo e organigrama do Concello da Estrada. Así que, como estaba previsto, despois hai o 12 é a panxoliña que cantamos xunto, pazos ou casas señoriais que existan na parroquia, ou algúns feitos destacados, como por exemplo pode ser no caso da parroquia durante a festa dos peregrinos. E punto e final, señores, e queremos facelo hoxe con outros coros parroquiais, neste caso coros en estado puro. De novo o entroido de Cora e de novo as imaxes que nos chegan dende a lembranza, unhas imaxes que falan precisamente de eses coros de correos e xenerais, pero tamén as comparsas en Cora, unha parroquia do Concello estradense. Seguramente algúns dos cativos que se están vendo agora mesmo xa son homes e mulleres de máis idade. En todo caso, para eles e con eles queremos hoxe xa despedir este tempo de información. Mais nada, saúdos, que descansen, moi boas noites.
Cosa vos